Bastante só, bastante pobre. Chegou a noticia a Coruña e José Diovardi tamén fixo un tango. Deste aínda non temos recuperada a música. E se chama Ulises Fingal, que era o nome que será o pseudónimo que utilizaban Antón Avilés de Aramancos, o que antes recordou Xosé, e el para facer moitos dos escritos relacionados co mar. O tango din así: a Urbano Lugrís, náufrago de singraduras abondas. Voltando a Ítaca, ben cedo, o xa moi tarde, despois de coa barra disfrutar, o vello Fingal non atopa abrigo nin praia na que descansar. Non hai sereas que canten para el, nin carta que lle indique o seu destino. O vello Fingal non atopa abrigo, navega á deriva polo mar. Voltando a Eire, ben tarde, o xa moi cedo, despois dunha garufa sen igual, o bravo Ulises non atopa abrigo nin porto no que amarrar. Non hai sereas que chamen por el, nin faro que ilumine a súa derrota, e a nao do vello mariñeiro coruñés non pode máis que naufragar.